pasase por algo que desde o noso punto de vista é absurdo. É absurdo porque neste país existiu un concurso eólico ligado á existencia de primas, cando a legislación europea e o sentido común dice que o lógico é facer primeiro un proceso de autorización para que las empresas que queiran desenvolver os parques eólicos sin prima, se non somos capaces de cubrir aquel mínimo necesario que temos de potencia eólica no... por este procedimento de autorización, pois si se pode recurrir a un procedimento de licitación asociado a primas. Así o recollen as directivas europeas. A nos nos extraña moito que de todos os procesos que realizou a Xunta de Galiza, pois que en ningún momento se fose o procedimento de autorización, que é lógico, porque entre outras cousas nos sale máis barato o conxunto dos cidadáns, e que se fixese un concurso de cada primas onde se excluiu a todos aqueles proxectos que pedían a instalación de determinados tipos de proxectos polo procedimento de autorización e sin estar ligado a primas. A nos isto nos parece un mal gasto innecesario de diñeiro público e, sobre todo, un incumplimento importante do que a propia normativa europea establece claramente que non poderá haber procedimentos de licitación asociados a prima mentres non se faga o procedimento de autorización. Ademais, a legislación europea establece que este tipo de procesos deben publicarse no Diario Oficial da Comunidade Europea con 6 meses de antelación, cousa que neste caso non se fixo. A pregunta é evidente: por que o Goberno da Xunta incumple as directivas europeas en materia de parques eólicos? Moitas gracias, señor presidente.